O resultado das eleccións municipais do pasado domingo en Santiago de Compostela situaría o Bloque Nacionalista Galego na Alcaldía por primeira vez na súa historia, con 6 concelleiros os mesmos que o Partido Socialista, pero tendo superado o número total de votos á formación de Sánchez Bugallo. A súa lideresa, Goretti San Martín, estaría próxima a abrazar o bastón de mando da capital de Galicia. Para iso, será necesario un pacto de goberno que inclúa socialistas, pero tamén a Compostela Aberta. Este último partido con 2 edís o rematar o escrutinio total dos votos. Este pacto previsible frustraría as aspiracións de Borja Verea, o líder do Partido Popular, a lista máis votada que con 11 concelleiros, quedou a 2 da maioría absoluta que precisaba para gobernar a cidade.